remata a legislatura e queremos decirlle adeus, señora Débora. E agardamos que a veciñanza de Mos lle diga a vostede tamén adeus como alcaldesa. Pero non se preocupe, porque vostede vai ser recordada por todas as veciñas e veciños de Mos. Vai ser recordada durante tempo como alcaldesa que levou o Concello de Mos á ruína económica, como alcaldesa dos pelotazos urbanísticos, alcaldesa das promesas incumpridas e dos caixóns cheos de facturas sen pagar e de acordos plenarios incumplidos. Se ata o seu currículo era falso. Pechamos unha legislatura marcada pola burla do goberno de Rajoy aos mosenses cunhas obras na A55 que aínda non remataron, que non resolven o fatídico trazado e como guinda deixanos a chapuzada da rotonda de San Eleuterio. Despois de 4 anos, o único investimento importante da Xunta que truxo para Mos foi a remodelación da rotonda da Costillete das Angustias, un investimento anunciado como de execución inminente hai máis de 7 anos, pero que se está facendo agora é só coa metade do importe anunciado no seu día. Leva 10 anos no goberno e non resolveu ningún só dos problemas estruturais do noso concello. Mais ben agravounos con ese desastre anunciado que é o Pesón, que vostedes aprobaron e que aínda queren convertelo nun maior despropósito coa modificación puntual na que están tan interesados. Despois de 10 anos, seguimos sin ter beirarrúas nos vieiros principais. Seguimos sin ter uns núcleos urbáns consolidados, onde se poida desenvolver o pequeno comercio local. Seguimos sin ter un centro que atenda en condicións as necesidades dos nosos maiores. Vostede non moveu un dedo por desenvolver ningún plan de vivenda de protección oficial cando a Consellería está invertindo millóns en concellos aledaños. Onde está a pasarela para resolver a inseguridade vial do camiño portugués no Mirolongo? Tivo vostede a oportunidade de apoiarnos cando conseguimos que no Congreso dos Deputados aprobasen suprimir as peaxes do tramo Vigo-Tui da AP9 para paliar así o problema da A55, pero preferiu estar ás ordes dos seus xefes en vez de defender a veciñanza de Mos. Ese podería ser o epitafio da súa carreira política. Arévalo, a alcaldesa que fixo de todo menos defender o interese das veciñas e veciños de Mos.